Tremendo susto este mediodía en Vilagarcía. Un incendio devorou unha casa da rúa Escardia. A intensidade das lapas mesmo rematou por facer colapsar o tellado do inmoble. No momento no que se declarou o lume estaban dentro os seus propietarios. Conseguiron sair polo seu propio pé e ilesos. Que tal? Moi boa noite. De seguido ofrecémoslles máis detalles deste suceso. Antes, titulares. A Audiencia Provincial da Coruña condena un ano e medio de cárcere a antiga coordinadora do SAF de Boiro. O tribunal considera probado que foi autora dun delito continuado de malversación de fondos públicos. A chegada de máis carabelas portuguesas obriga a izar a bandeira vermella na praia de Montalvo, en Sanxenxo. Na fin de semana tamén se detectou a presenza destes animais noutros areais. Bealo vestiuse onte domingo de gala para celebrar a tradicional romaría de San Ramón. A esta parroquia boirense acoden as mulleres embarazadas na busca de axuda para ter un bo parto. Máis de 70 vehículos están inscritos na segunda edición da concentración de coches clásicos de Meis. Será esta fin de semana. Estamos nas novas do día. Comezamos. Un grave incendio obrigou este mediodía a desaloxar unha familia da súa vivenda da rúa Escardia, en Vilagarcía. Foi un veciño que deu a voz de alarma tras detectar as lapas que se vían no tellado do inmoble. O lume orixinouse nunha estufa eléctrica pouco despois das 2:30 da tarde, propagándose rapidamente ao resto da casa. A intensidade das lapas rematou por provocar o derrube do tellado. Os habitantes do inmoble conseguiron sair polo seu propio pé e non sufriron ningún dano, aínda que si se viviron momentos de gran tensión. De feito, algunhas persoas de avanzada idade tiveron que ser atendidas no punto polos efectivos de emerxencias que participaron no operativo. Ata o lugar desprazáronse efectivos de Protección Civil, bombeiros do Parque de Vilagarcía, Policía Local e Policía Nacional, que conseguiron controlar a situación. Tamén colaboraron os veciños da zona, que mesmo refrescaron o terreo con mangueiras dende as parcelas máis próximas. A sección sexta da Audiencia Provincial da Coruña vende condenar a un ano e medio de cárcere a antiga coordinadora do Servizo de Axuda do Fogar de Boiro. Como xa acordara anteriormente o xurado popular, considera probado que fora autora dun delito continuado de malversación de fondos públicos ou non ingresar na tesourería municipal sumas de cartos que lle entregaron persoalmente a ela ou a algunha das persoas que traballaban na área que ela coordinaba pro seu beneficio propio. Tamén a inhabilita durante 4 anos e 6 meses pro emprego público de asistente social do Concello e para calquera outro emprego ou cargo público relacionado coa atención de persoas maiores ou vulnerables. Ademais, imponlle o pagamento dunha multa duns 3.370 euros. En concepto de indemnización, deberá pagarlle tamén o Concello preto dos 14.000 euros e algo máis de 7.000 ás persoas afectadas. Sanxenxo iza a bandeira vermella na praia de Montalvo tras detectar a chegada de carabelas portuguesas vivas. Ademais, mantense a amarela en Canelas, onde continúan a chegar restos destes animais xa falecidos. Pola contra, recupérase a normalidade en Pragueira e Paxariñas, que levaban en alerta dende o sábado. Durante a fin de semana, a bandeira amarela chegou a estar izada en ata 6 areais. Ademais de Montalvo, Canelas, Pragueira e Paxariñas, localizáronse exemplares de carabela portuguesa mortos en Major e Bascuas. Esta fin de semana tamén se detectaron en augas interiores da ría da Arousa nas praias de Lombiña Cabío e na illa, na Pobra do Caramiñal. A aparición destas falsas medusas provocou o peche o baño destes dous areais, pero non foi o único caso. En Muros tamén apareceron nas praias de San Francisco e Area Maior. Por fortuna, nesta ocasión non afectaron a persoas. Hai unhas semanas, unha nena de 7 anos tivo que ser trasladada
trasladada ao hospital tras a picadura dunha carabela na praia das Furnas, en Porto do Son. Ao parecer, a súa picada é moi dolorosa e pode chegar a causar tamén, naqueles casos máis graves, náuseas, vómitos e incluso dificultades para respirar. Recoméndase que non se toquen e que se evite o baño se observan na auga. Tamén que se dé aviso ao persoal de socorrismo. En caso de contacto, debe acudirse a un centro sanitario. As asociacións de nais e pais dos centros educativos do Concello de Vilagarcía acusan a Xunta de Galicia de ameazas. Nun comunicado conxunto fan piña ao redor das reclamacións da comunidade educativa do Colexio de Rubiáns, que leva anos demandando un cambio de horario. O seu alumnado entra 5 minutos antes das 10 da mañá, algo que dificulta a conciliación das familias, tendo en conta o arranque da maior parte das xornadas laborais. Por iso piden entrar ás 9 da mañá. Hai uns días, o xefe territorial de Educación, César Pérez, aseguraba que para atender esta petición de cambio de horario sería necesario alterar o doutros centros, especialmente o da Lomba. Nun comunicado conxunto, as AMPAs dos demais colexios vilagarciáns apoian a demanda das familias de Rubiáns e desbotan que este cambio de horario obrigue outros centros a modificar os seus. Apuntan, ademais, que a 10 días do comezo do curso escolar non se pode ameazar os colexios da Lomba e o área longa cun cambio horario que tería un gran impacto na conciliación das familias. Tamén acusan a Educación de escudarse no convenio de transportes para non atender esta reclamación. Esta mañá tiña lugar en Boiro o acto de clausura do Obradoiro de Emprego Medioambiental Torre Goiáns 4. No acto, presidido polo alcalde Xosé Ramón Romero, fíxoselle entrega aos 20 alumnos traballadores participantes dos diplomas acreditativos de ter obtido a formación nas modalidades de instalación de elementos de carpintería e repoboacións forestais e tratamentos silvícolas. O alcalde de Boiro, Xosé Ramón Romero, xunto co concelleiro de Formación e Emprego, Roberto Lojo, e o xefe do Servizo de Formación de Emprego, Relacións Laborais, Traballo Autónomo e Economía Social da Xunta de Galicia, Alberto Linares, participaron esta mañá no Viveiro de Empresas, no polígono de Espiñeira, no acto de clausura do Obradoiro de Emprego Medioambiental Torre Goiáns 4, que se veu desenvolvendo ao longo deste último ano. Na experiencia formativa tomaron parte un total de 20 alumnos, divididos nas especialidades de instalación de elementos de carpintería e repoboacións forestais e tratamentos silvícolas. Darvos a todos a enhorabuena polo traballo que estuveste realizando durante estes meses. A verdade que estamos moi contentos, non só do voso traballo, sino tamén do voso comportamento. Creo que ao final se fixo unha gran familia, 20 persoas traballou de forma coordinada, tanto pola parte de carpintería como o tema de forestal, e, pola miña parte, darvos as gracias, e, ao fin, o que se pretende aquí, é que saledes formados e encontredes un posto de traballo ou seguir formándose, na formación que estuvestes recibindo, estos meses aquí, non? Todos os esforzos que realizamos desde as administracións serían inútiles se non contásemos co compromiso dos alumnos, das alumnas e, lóxicamente, dos profesores. E a vosa implicación, a vosa ilusión é a mellor garantía de éxito destes programas. Desde a Xunta de Galicia imos seguir traballando por e para vos, ofrecendo novas oportunidades de mellorar a formación, experiencia, currículum, en definitiva, a vosa empregabilidade. Durante os 9 meses que durou o Obradoiro, o alumnado recibiu formación teórica e tamén práctica, desenvolvendo tamén traballos de conservación e valorización do camiño á orixe, ao seu paso polo municipio, traballos de consolidación de frondosas en Goiáns, Abanqueiro e Valiño, mellora das faixas contra incendios en Brión e tamén tarefas de mellora da canle do río Coroño. Para levar a cabo o Obradoiro de Emprego Torre Goiáns 4, o Concello contou cunha subvención da Consellería de Emprego, Comercio e Emigración por un importe de preto dos 412.000 euros.
Seguimos en Boiro. Alí o Concello vende sacar a licitación o proxecto de mellora de varios viais no polígono de Espiñeira. O proxecto prevé dar continuidade ás actuacións que se realizaron no parque empresarial nos últimos anos, de xeito que se vai realizar o asfaltado dun camiño de acceso dende o polígono a unha parcela municipal e outro que dá acceso a unha pista forestal. Tamén se contempla o asfaltado de 2 aparcadoiros públicos, o pintado do firme da vía na fase 2 e o acondicionamento doutra zona de estacionamento. O orzamento base de licitación ascende a preto 238.000 euros. As empresas interesadas poden presentar as súas ofertas mediante a plataforma de contratos do sector público. 20 persoas desempregadas formáronse nos últimos 9 meses nunha nova edición do Obradoiro de Hostalería Mar de Santiago que se imparte en Vilanova. Esta mañá tivo lugar o acto de clausura no Pazo de Vista Real, nun acto no que participaron o delegado da Xunta en Pontevedra e o alcalde. O alumnado recibiu a formación precisa para poder desenvolverse en postos de traballo das especialidades de cociña e bar-restaurante. No tempo que durou esta acción formativa, o grupo tivo a oportunidade de participar en prácticas reais en diferentes eventos organizados en colaboración co propio Concello de Vilanova. Este Obradoiro Mar de Santiago 4 foi posible grazas a unha chegada á Xunta de máis de 400.000 euros. Y ahora estáis en unas condiciones estupendas. Yo sé que están viniendo por aquí de empresas, hoteles y tal, a buscaros para trabajar. Estáis en unas condiciones estupendas, con una titulación que muchos no tenéis, para meteros en el mercado laboral. Tenéis el deber y la obligación de contribuir a la sociedad y tenéis también el deber y la obligación hacia vosotros mismos de forjaros un futuro. Dende hoxe a todos vos se vos abre unha línea importante, non? Na que seguramente, xa como xa dicía o alcalde, vades a ter pois seguramente posibilidades de incorporarvos a un mercado laboral que está esperando por vos coas mans abertas. Especializastevos en cociña e en restaurante, en restaurante bar, en servidores, non? Da hostelería. E Vilanova prepárase para a volta da rapazada aos colexios. O Concello está a poñer a punto estes días os centros educativos do municipio. As melloras estánse a levar a cabo nos 2 colexios de Vilanova, no de Caleiro Corón, San Miguel, Tremoedo e Baión. En cada unha destas instalacións, o Concello executou pequenas melloras en cada edificio segundo as súas necesidades. Entre outras, salienta o repintado de aulas e o arranxo de baños, chans ou persianas. Estes traballos roldan os 40.000 euros. Estánse a acometer con persoal municipal, en algún caso botando man de empresas. Nunha visita ao colexio Xulio Camba, Gonzalo Durán salientou que estas melloras se foron levando a cabo ao longo das vacacións do verán para que a volta ás aulas dos nenos e nenas sexa o máis cómoda posible en todos os centros. Aproveitaba tamén para lembrar que a Xunta está neste momento facendo obras maiores en 2 deses colexios. En Corón, a Consellería de Educación está a facer unha ampliación do comedor. En Baión está en marcha a construción dun ximnasio. Se han reparado persianas, se han pintado aulas, se han puesto pisos, se han reparado baños, se ha trabajado durante todo el verano, como hacemos siempre, porque nos gusta que los colegios y que los niños cuando lleguen estén los colegios en buen estado, y yo creo que los colegios de Vilanova pues están, siempre hay cosas que hacer, siempre hay cosas que mejorar, pero están dignamente en un estado bueno. Por otra parte, también los colegios tienen su partida económica para hacer sus pequeñas reparaciones que le da la Consellería, y después ya las obras mayores pues las hace la Consellería, como están haciendo en estos 2 colegios. Tempo para publicidade, voltamos de contado. Sanxenxo rozou o 90% de ocupación media durante o mes de agosto. Son datos ofrecidos polo Consorcio de Empresarios Turísticos de Sanxenxo, CETS. A entidade celebra que a vila volveu ser líder no turismo con destino de praia do norte de España e destaca que a ocupación foi prácticamente completa nas semanas centrais do mes. O índice de ocupación foi só de 3 puntos porcentuais inferior ao ano pasado, que fora un dos mellores da historia. O dato mantívose por
enriba do 90% durante todo o mes nos hotéis de 4 estrelas. Nos de 3 e 2 e nos apartamentos turísticos e campings roldou o 88%. Pola súa banda, nos dunha estrela e pensións quedou no 84%. Dende CETS aseguran que os responsables dos aloxamentos trasladaron ao consorcio a súa satisfacción por estes resultados, que consideran demostran a resistencia e capacidade de atracción do destino pese a que as estancias son máis curtas e o gasto asociado por persoa menor. Unha semana despois do inicio dos primeiros traballos de vendima, a Estación Fitopatolóxica do Areeiro recomenda continuar coa vixilancia nas variedades máis tardías. Os seus técnicos apuntan que nesta campaña o mildio e o idio causaron poucos danos e foron facilmente controlados cos tratamentos aplicados. Con todo, o persoal de Areeiro recomenda que nos predios cunha elevada presenza de síntomas se valore a opción de aplicar un tratamento cúprico para reducir o nivel do inóculo na próxima vendima. No caso da botrite, os grans que presentan algunha lesión e as variedades máis tardías poden ser moi sensibles a estes patóxenos. Por iso é necesario permanecer atentos e empregar produtos naturais se as precipitacións producen rachos na pel da uva. Ademais, nas viñas nas que houve unha presenza importante de acariose, pódese aplicar un tratamento con xofre despois da vendima para reducir as poboacións. Tamén se aconsella eliminar as plantas mortas polo ataque dos fungos da madeira e polos patóxenos do solo, xa que as infeccións son máis favorables coa chegada das chuvias. Así e todo, consideran que a deste 2025 será unha vendima sa e abundante. O Concello da Pobra, a través da Concellería de Igualdade, na súa aposta pola conciliación familiar, informou do lanzamento dunha nova oferta de monitorado coa posta en servizo do Plan Madruga e o Plan Comedor. Segundo informaron fontes municipais, as dúas prestacións estarán dispoñibles dende o luns 8 de setembro ata o mes de xuño. Aquelas familias interesadas en facer uso de calquera destes dous programas deberán anotarse previamente, entregando a ficha con data límite o 3 de setembro. A documentación poderá entregarse a través da sede electrónica ou de forma presencial no Departamento de Igualdade. A inscrición poderá realizarse tanto por mes natural completo como por medio mes, días soltos ou mesmo por días esporádicos. Os prezos dos servizos serán os mesmos que en convocatorias anteriores, aplicándose un desconto do 50% para segundos irmáns e unha bonificación do 100% para o terceiro fillo. As actividades do Ganapam volven ao mercado de Pontevedra este mes de setembro. A nova tempada, a 10ª, mantén o seu obxectivo inicial, inculcar dende idades temperas a importancia do comercio de proximidade, o consumo de produto galego e fresco e a compra consciente. Un xeito máis de contribuir á revitalización do comercio local e do propio mercado de abastos. A nova tempada articularase ao redor de dúas actividades principais: os obradoiros lúdico-gastronómicos da fin de semana e as visitas escolares. Os obradoiros comezarán o 13 de setembro e serán os sábados. Este venres día 5 informarase nas redes sociais do Ganapam das normas de inscrición pro primeiro deles. Haberá 6 prazas por sesión, comezando ás 12 da mañá e dirixidas a pequenos de 4 a 10 anos. Como adianto da programación, haberá un obradoiro de pan de pasas e noces, ademais dun obradoiro dedicado ás sandías, que tamén funcionará como un espazo de reflexión e creación artística na relación deste froito como símbolo do pobo palestino. Doutra banda, as visitas escolares están dirixidas a centros de ensino infantil e primaria e desenvolveránse entre os meses de setembro e novembro, ofrecéndose un total de 25 visitas. O Concello contactará cos centros para logo abrir un período de inscripción. Isto é o que ofrecemos e volvemos a arrancar o Ganapam para que, bueno, pues para que todos os nenos e nenas se acheguen ao mercado, experimenten, xoguen e tamén pois pasen un rato de sábado, unha mañá de sábado no mercado de abastos, e mentres eles están no Ganapam agardamos que os papás e as mamás pois vayan abaixo, merquen e nos axuden a seguir traballando pola revitalización da praza de abastos.
Todo listo en Rianxo pro arranque dunha nova edición e xa van un total de 17 do Festival Rock in Rian. Será esta fin de semana, o venres 5 e o sábado 6, coa participación dun total de 17 grupos do panorama musical galego. Como cabeza de cartela a banda madrileña Boicot, que actuará o venres a partir das 11 da noite. Esta mañá tiña lugar a presentación oficial do Festival Rock in Rian, no que ademais da organización do certame, que chega este ano a súa 17ª edición, tomaron parte tamén representantes das distintas empresas patrocinadoras, así como tamén autoridades. O festival celebrarase xa este venres e o sábado no Parque de Galicia, a carón do auditorio, cun total de 17 grupos no cartel, entre os que destaca a banda de punk Boicot. Leva unha mesma liña destes anos, vale, con cartel totalmente en galego, bueno, pues, un 90% en galego, si, donde temos música a nivel internacional como a Boicot, que veñen dende Madrid, música Compañía Algazarra, que ven dende Portugal. Por suposto, agradecerlle a esas 16 persoas que participan na organización do festival, do traballo que fan ao longo do ano, que se traduce bueno, algo que se di moi lixeiro, pero que entendo que costa moito traballo. Por un lado, darlle continuidade durante tantísimos anos á organización dun festival desta magnitude e apostando de maneira moi clara por bandas, por música en galego, non? O festival conta este ano co patrocinio de varias empresas, como é o caso de Estrella Galicia e Congalsa, así como tamén co apoio da Xunta de Galicia e da Deputación da Coruña, que coas súas aportacións fan posible que poida celebrarse. Desde a área de Cultura e Lingua da Deputación valoramos todo o que este festival representa. O carácter colaborativo entre asociacións de base do Concello, a aposta por unha produción cultural elaborada na Galiza en galego, a implicación dos centros educativos nas actividades realizadas, o apoio ás bandas emerxentes, a diversificación das actividades ao longo de todo o ano, o compromiso coa lingua, o respeto ao medio ambiente e ao territorio, a divulgación turística do Concello desde un punto de vista cultural e musical que trae un turismo respetuoso co noso, a capacidade para xuntar a diferentes institucións, entidades e empresas nun proxecto común. Pero o festival será moito máis, con actividades tamén de balde para disfrutar toda esta semana, e que arrancarán xa mañá martes cunha actuación de maxia na Praza de Padrón, ou o mércores co Rianxoga, un encontro de xogos populares. Tampouco faltarán o tradicional rock infantil, o xoves, ou os tradicionais pasabares e a animación de rúa, o venres e o sábado, os que se sumará tamén a clasificatoria da Liga Ceibarrimas 2025. Ademais, o festival contará con zona de acampada gratuita e tamén de comida. A venda de entradas e os abonos para os 2 días está disponible a través da web www.festivalrockinrian.gal. A parroquia boirense de Bealo vestiuse onte domingo de gala para celebrar a tradicional romaría de San Ramón, a que as mulleres embarazadas van en busca de axuda para ter un bo parto. Como cada ano, milleiros de persoas deronse cita nesta festa, unha das máis concorridas da comarca do Barbanza, declarada ademais de interese turístico galego. A chuvia caída por momentos non foi impedimento algún e a romería de San Ramón de Bealo converteuse unha vez máis nunha das máis concorridas das que se celebran non só na comarca, senón en toda Galicia. Declarada festa de interese turístico galego, cuxa tradición se remonta xa ao século XVIII, volveu a reunir a centos de persoas. Dende primeiras horas da mañá foron moitos os devotos, especialmente mulleres, as que acudiron á cita a buscar o favor do santo, na procura dun remedio para a esterilidade ou para ter un bo parto, o ser o San Ramón o patrón das paridas. Pero a par dos actos relixiosos con numerosas misas e a tradicional procesión ao redor da capela, os romeiros tamén acoden a esta festa para disfrutar dun xantar campestre en familia ou comer o polvo ou o churrasco nun dos moitos postos de comida que se instalan nos arredores da capela. E como en calquera festa, para que a xornada fose completa, tampouco faltou a música, con numerosas actuacións musicais ao longo de todo o día, con grupos de música tradicional e a sesión vermú, que continuou despois pola tarde coas exhibicións de baile, a cargo de Abeloura e Silvarbeira, e rematou pola noite coa verbena, amenizada nesta ocasión polo grupo Alcar.
A anguía e a caña do país reclamaron o seu protagonismo gastronómico esta fin de semana en Valga. O Concello acolleu a 35ª edición da festa que dedica estes dous produtos que confirmaron o seu tirón. Tempo disuadiu ao público que non se resistiu a gozar da proposta desta cita valguesa. A anguía máis a caña do país de Valga son das mellores, polo tanto, eu creo que a xente que veña aquí para degustala pois vai a disfrutar. O viño, o catalán roxo, pois non é esa calidad como pode ser o albariño, o bagazo da uva produce unha caña do melloriño que pode haber. Sabrosísima, rica. Rica. Usted que é daqui de Valga? Sí, sí. Entonces todos os anos a comer a anguila. Hombre, como non? E o chupito de caña? Tamén, non pode faltar. La primera vez que venimos y nunca la probamos. Acento gallego poco. Poco, sí. Yo vengo por Ráfaga, ¿y qué le voy a decir? No voy a mentir. Da Coruña. Da Coruña, xa conocía desa festa? Non, é a primeira vez que vimos. Pero sodes amantes da anguía, da caña... Non a probamos, vamos, da caña sí. Da caña sí. Caña como bo galego sí. E a anguía de la cantar agora? Vamos probarla agora por primeira vez. É as dúas cousas, pero este é o principal. Ese é o principal, verdad? A comer, a comidinha é o principal. E aquí que estás preparando? Bueno, aquí ahora este aceite quente para fritir a anguila, a modo tradicional. Aquí temos unha fabada con castañas e anguía, que iso un día como hoxe está sendo o que ten máis saída. Despois temos unha empanada de grelos, anguía e torresmos. E despois, alá, temos uns tacos con lombarda, anguía desmigada e unha mayonesa de wasabi. Madre mía, como sona. Pasamos un poquinho tradicional ou máis exótico e tal, para ter un poquinho de todo. A festa ofreceu aos asistentes 5 tapas coa anguía como protagonista. A un prezo de 2,5 € puxéronse á venda 1 milleiro de unidades. 4 foron elaboradas polo cociñeiro lalinense Alex Iglesias, cunhas propostas nas que mesturou sabores asiáticos con outros típicos de Galicia. Tampouco faltou a anguía máis tradicional, o estilo fritido. En canto a quinta tapa foi a gañadora do premio do xurado na edición de 2024 da Ruta Concurso, do Río Prato pasando pola leira do Pontellón. En canto aos cócteis, foron 5 elaborados con augardente artesán. Tamén levaron a asinatura de Alex Iglesias. Xa a medianoite celebrouse a tradicional queimada popular gratuita. Outro dos momentos máis importantes da festa foi a entrega de premios. Antonio Rodríguez, de Casal de Irigo, fíxose co premio a mellor caña branca. Josefina Santiago de Senín gañou co seu licor de ervas, mentres que José Manuel Rodríguez de Coto pola súa tostada. En canto ás tapas, o mandil de ouro foi unha vez máis pro Pontellón, cunha proposta centrada nun bombón rebozado en pasta cataife sobre chutney de manzá. Esta receita fíxose tamén co premio especial do xurado, polo que o seu bombón servirase na vindeira edición da festa. Poio fai un balance máis que positivo da recentemente finalizada Festa do Mar. Dende o Concello apuntan que a edición deste ano foi espectacular e de primeiro nivel, consolidando a súa aposta pola identidade mariñeira. Milleiros de persoas desafiaron a chuvia para gozar dunha programación diversa, convertendo o evento, aseguran dende o goberno local, nun éxito rotundo. Pro Concello a Festa do Mar dinamiza o tecido social e cultural e supón un impulso importante pro turismo e pro desenvolvemento socioeconómico do municipio. Ademais, o alcalde puxo en valor a aposta por trasladar a oferta gastronómica aos restaurantes locais. Como complemento, Ángel Moldes destacou a proposta das food trucks da campaña Galicia sabe amar, da Consellería do Mar, que ofreceron máis de 6.000 petiscos durante os vermús mariñeiros amenizados con música en directo. Os coches clásicos tomarán as rúas e estradas de Meis esta fin de semana. O municipio acollera este vindeiro domingo a súa segunda concentración de coches clásicos. No encontro están inscritos xa máis de 70 vehículos, os que se sumarán máis o día da propia actividade. Todos eles teñen que ser anteriores ao ano 1980. A xornada vai arrancar cunha concentración no Campo da Boca, en Paradela, á primeira hora. Haberá logo un percorrido polo concello que incluirá unha parada a media mañá no centro do Mosteiro para que a veciñanza poida contemplar con tempo os coches e tomar un petisco. Ademais, como novidade, este ano inclúese unha visita ao Pazo de Quintáns. A xornada rematará cun xantar tamén en Paradela. Temos varios modelos que son moi interesantes, como é un Mercedes que ten aquí o compañeiro
Manolo, da Autoescuela Umia, e Luís tamén ten algún, eu poseo tamén un par deles do ano 50, 48 en concreto, un deles, veñen clásicos, porque o ano pasado veu un coche tamén do 48. Vai a empezar primeiro coa concentración ali de coches en Paradela. Despois de facer un percorrido vai haber unha parada aquí no centro do Mosteiro. Vámoslo cambiar o formato para que aquí cheguen tamén a media mañán, que é o momento que pode de máis afluencia de xente, que a xente pode vir a ver os coches, que vai a coincidir con un momento que fai unha parada, que vamos a facer o pincho aquí no centro do Mosteiro. Entón os coches van a quedar expostos para que todo o mundo na plaza, para que todo o mundo que queira se achegue e poida velos, e logo vai a rematar outra vez na parroquia de Paradela, onde terá unha comida, un xantar para todas as persoas que queiran participar. A concentración de coches clásicos despedimos o informativo deste luns. As novas do día volven mañá a Canal Rías Baixas a partir das 9:30 da noite. Sexan felices.